O Festival Rock in Rian en Rianxo xa ten datas e cartel para a súa próxima edición. Será os días 14 e 15 de agosto cunha proposta clara pola música galega, os artistas emerxentes e un festival pensado tamén para toda a familia. O Rock in Rian medra, pero mantén a esencia coa que naceu, un festival feito en Rianxo e por xente de Rianxo. A principal novidade desta edición é o cambio de datas, que se celebrará os días 14 e 15 de agosto, cun cartel no que alrededor do 90% da música será en galego. Por Rianxo pasarán propostas novas, como o aclamado Novelouro e formacións con longa traxectoria, como o caso de Ninjures. Haberá ademais un segundo escenario dedicado aos proxectos emerxentes nunha clara aposta por dar espazo aos novos talentos. Seguimos ca nosa línea. O Festival Rock in Rian é un festival que ten o 90% de artistas en galego e con música en galego, co idioma galego, como línea, como bandeira. Vale, temos dende artistas de novos, crecentes, como pode ser Novelouro, a artistas xa con unha larga trayectoria, como pode ser Familia Camaño, Ningures ou Banda Xangai. Ademais, como novidade, dende o Rock in Rian generamos outro escenario secundario para que todas esas bandas emerxentes que estuveron durante 10 meses animando Rianxo e mostrando os seus proxectos culturais poidan ter un espazo dentro do Rock in Rian. A programación completarase con zona gastronómica, feira de artesanía, pasarrúas e acampada, ademais de actividades pensadas para o público infantil, con títeres e espectáculos de rúa, coa intención de consolidar un festival de carácter familiar. Buscamos neses desplazamentos, sobre todo, que sea un festival familiar, é dicir, que todo podamos dar a conocer unha parte do Festival Rock in Rian a toda a familia, que tamén empezamos con esta semana, con actividades como pode ser os xogos populares, mañá concertos para nenos, o rock infantil, o mércores temos títeres, os xoves xa temos a presentación do festival, venres e sábado o festival con todo o cartaz fundamental. Desde a organización destacan tamén a importancia do apoio económico das administracións e das empresas colaboradoras para manter vivo un proxecto cultural destas características nun calendario con cada vez máis festividades. Un apoio que tamén reivindican desde a Deputación da Coruña, que aposta por achegar recursos aos pequenos festivais que promoven a música en galego e implican a veciñanza. A mensaxe é clara, a cultura é un dereito, pero tamén precisa financiamento para poder existir. Os valores que representa este festival, este Rock in Rian, son precisamente os valores que temos desde esta área política, fundamentalmente a aposta polas bandas emerxentes, por a música en galego, por a colaboración entre as asociacións do mesmo concello, que tamén é algo que vos facedes moi ben, e tamén a implicación en actividades ao longo de todo o ano para dinamizar culturalmente os concellos, porque, sen dúbida, desde as institucións é moi difícil chegar se non hai esta aposta desde a sociedade civil, e iso é importante apoialo. As empresas colaboradoras poñen o foco nas sinerxias alrededor dun proxecto que, din, vai máis alá das datas do festival, apostando pola creación cultural durante todo o ano e por unha cultura galega afastada da folclorización. É un festival popular, pero que non só queda nestas dúas datas, non, no venres e no sábado, todo o que facedes durante o ano, todo o que facedes estas semanas, tedes esa aposta pola música en galego, tamén esa aposta por construir proxectos culturais dende a vila e contando coa propia xente da vila. Para min é fundamental que, frente a outros proxectos nos que son as grandes empresas os que xestionan ese tipo de festivais e os que xestionan a cultura, vos tamén contribuídes a poñer a cultura como un elemento máis igual de importante. Fúxese moito tamén, que é algo para min moi importante, da folclorización. Desde o Concello de Rianxo reivindican precisamente ese espírito rianxeiro, un festival feito desde o propio municipio, con xente da casa e cunha aposta pola música galega. Hai unha serie de actividades que se concentran este fin de semana e que nos enchen de alegría e que ademais representan ese espírito rianxeiro, apostando por música do país, apostando por música en galego, apostando por unha serie de actividades para todos os públicos durante ese fin de semana e ademais en distintas localizacións, pero que ademais tamén, como saía, durante todo o ano hai actividades, hai esas bandas emerxentes tamén en distintos establecementos do noso municipio durante todo o ano. Estábamos vendo antes a implicación tamén dos colexios, como se fixo o ano pasado. Vai haber durante toda esta próxima semana tamén actividades ao longo da semana en distintos puntos tamén
para ir cantando motores, pero tamén para involucrar a toda a veciñanza neste festival e, por tanto, bueno, pois, efectivamente, un festival noso, feito por xente de aquí, por empresas de aquí, que representa perfectamente este espírito rianxeiro, non? 2 días de música, cultura e actividades para todos os públicos que converterán Rianxo nun punto de encontro para celebrar o orgullo galego.